Ola de novo, estamos en Liechtenstein e como non, co Roquiño. Hola, Outra vez con hola, el. hola a todos e a todas. Bueno, hoxe estamos aquí, este é un cuadro, totalmente un cadro. Sitio privilegiado, E tanto, temos aí as montañas, os Alpes, o verde, bueno, non é Galicia, pero podería selo perfectamente. E aquí estamos na despedida de Ramón Dosil, no centro de Liechtenstein, onde a maioría da xente que temos aquí é da Costa da Morte e arredores, pero prácticamente da Costa da Morte, incluído o seu presidente, que xa leva uns cuantos aniños ao frente. Ramón Dosil deixa a resencia, non marcha para España todavía, e andará por aquí facendo das súas. Pero bueno, hoxe é un día moi emotivo e quería facelo, despedirse entre amigos, pasar ese relevo a Luis Nava, cociñeiro de profesión, asturiano, cambiamos un pouquinho as orixes, pero non perdemos a esencia. Pero hoxe, deso falaremos despois. Ahora vamos falar con Roquiño, que xa temos aquí en Suiza como cambiaron. Estos 3 anos vou no adoptar xa. Sí, xa van 3, como pasa o Xa van tempo. casi 3 anos dende aquela primeira entrevista que che fixen sen conocerte, Sí, por teléfono. que pasada. Que recordas deso? Nada, eu recordo que vin, era a primeira vez que vin aquí a Suiza, viña a dúas discotecas, a Porro Intrui e a Chao de Fons. Entonces estaba no hotel tirado e chegoume por Facebook, acordaste que me mandaste un mensaxe, e claro, eu daquela estaba empezando, e unha periodista que me falara, que me quería facer un reportaxe e tal, acórdame que che mandei todo por audios e tal, Exactamente. e claro, todo ilusionado porque claro, en fin, non salía no periódico daquela ni nada, e a raíz deso, saliu a noticia que fora unha pasada, e a Irmandade Galega de Xinebra, un saludo para eles aí, leran a noticia, contratáronme, fixérase unha festa de Entroido que houbera máis de 1000 personas. Increíble. E aí, Increíble. gracias á túa noticia, foi o salto de Roquiño Pues aquí en nada, Suiza. empezou a despegar, pero a despegar de tal maneira que xa estamos buscando alojamento en Suiza, Sí, porque isto sí, xa... a ver, para certa etapa do ano, mellor sí, En estos 3 anos recorreches diferentes cidades de Suiza. Podes nombrar así algunha que te lembres? Sí, mira, casi todas, mira, Ginebra, Zurich, Liechtenstein, Zug, Zofingen, Lis, de Le Mans, Porrentruy, Chao de Fons. E seguimos. Por aí, sí. Basilea estaba pendiente, pero este home xa ten a xenda tan copada que non pode aceptar. Unha pena que nunca fomos, pero 3 días irei de pronto. festival estaban aí pendentes, esperemos que podemos, igualmente, a ver se podemos botar un cable que veña alguén da lado. Sí, que sí, veña, claro. E seguimos promocionando a nosa terra, pero bueno, este home é un éxito. Aquí quereno todo o mundo. De feito, Roquiño coñeces en todas partes xa. Sí, a verdade é que é unha Que te pasada. sintes? Como é esa acollida do público? Que nos podes contar? Porque a vida cambiouche moitísimo. Sí, a verdade é que sí, porque decir, pasas de, bueno, non a tan gran escala, pero pasas de ser unha persona pois que pasa desapercibida a que che coñecen en todos os lados, e sobre todo coas noticias de periódico, coas salidas a Suiza, coa televisión, pois en todos os sitios. De feito, antes paramos aí en Zofingen a saludar, e había uns señores, bueno, señores maiores aí, Roquiño, unha foto, tal, é dicir, sabes, además, o que me dou Suiza tamén, facer que se fagan fotos comigo xente maior tamén, non só nenos, non só a xuventude, xa é unha pasada, verdad? Bueno, é que o que sí é certo é que Roquiño chega a todos os públicos, así, aquí bailan todos, dende os máis pequeniños, que o adoran, ata os máis vintage, por chamarlos de alguna maneira. A verdade é que todo o mundo lle abre as portas con gran cariño, e si é certo que recorreu moitísimas cidades e aparte repetiu en diferentes cidades. Estamos falando que en Liechtenstein hoxe é a cuarta vez, por a cuarta actuación que teño aquí, dixo Manolo. E despois non somente iso, agora mesmo está inmerso nunha xira que prácticamente vai levar como 2 meses prácticamente, por aquí, por estas terras. Vai para... Todas as semanas vai estar por aquí, indo e vindo, porque alá tamén tes moitos compromisos. Sí, compromiso entre televisión e outras actuacións, pois teño que andar subindo e baixando. Este Roquiño onde acabará, non o sei, pero desde logo promete. Pois nada, agora témolo aquí na despedida. Onte estivo na cidade de Zug, e nada, de momento todo ben, temos aí varias actuacións no futuro, non sei se nos podes adiantar algunha cousiña. Sí, temos Zofingen, temos Xinebra de novo, vamos a ir ao Bar Cerceda, tamén temos Laufen, que vai ser a primeira vez que vou andar por alá, vamos a ter algo por Zurich tamén, e algunha que non podemos adiantar aí. Adiantar moito, pero solamente podemos decir que se aproxima tamén un gran festival, o primeiro tamén
exactamente, que se vai celebrar en Delemón o día 10 de maio, é unha das que podemos ir decir algo, Sí. porque agora xa está máis ou menos todo confirmado, e vai ser o primeiro festival que se faga por galegos en esta cidade, onde tamén hai unha gran población da Costa da Morte, moito. e donde temos o grupo costeiro Galiza Celta de Delemón. Aí vai estar él, e vai estar acompañado de Tania Tania Beiras. Beiras. Así que, bueno, é algunha das cousas que podemos contar. E como isto non para, o club de fans de Roquiño continúa. Temos os nenos, que, bueno, eu penso que son o número 1 do teu Sí, club. ademais é decir, sin menospreciar a ningún público, pero ao final é o máis satisfactorio porque sabes ben que as miñas actuacións sempre se basan en saciar todas as edades, arrancamos sempre cos nenos, con baile cos nenos, porque son os primeiros que marchan para casa. Entón, hoxe, bueno, temos aquí, sorprendíume que unha nena, pois, colleu unha foto miña que teño aí, de cando salín con na llama con ese chaleco, e bueno, doume unha foto, Yanira, feita a man por ela, e isto ao final é o regalo máis satisfactorio que leva, porque os nenos nunca din mentira, é dicir, No. ver esa emoción, vístelos aí, sabes, é dicir, hasta con Saltando, nervios de sacar unha bailando, foto. sí. Aparte, temos que contar que o interesante de esta apreciación non solamente que sexa un neno que evidentemente non minte, senón que é un neno que está na emigración, un neno que está vivindo isto a través do que se promociona, como se vai chegando a xente, o que ve, o que os seus pais inculcan. Esta nena, os seus pais creo que son de Baíñas. Sí, son os pais son veciños meus de Baíñas, pero bueno, ela xa naceu aquí. Así entón, que eso xa é outro plus, Sí. que moitas veces decimos que os nenos desvincúlanse de todo o que se fai nos centros e nas entidades, que cada vez é máis complicado, e sen embargo xa aquí estamos vendo que é unha pasada. sí. As raíces están ben impregnadas. É o na valor xente. dos pais é moi importante aí Sí. nese caso, porque os pais, bueno, siguen sacando e enseñando cousas da lá, que é o importante para que Exactamente. sigan estes centros activos e esos nenos que veñen despois pois se metan nas asociacións no centro para que non morran. E falando de familias, que pensa a túa familia deste Roquiño? Xa non digo do seu Xa. fiño, Roquiño. Que Bueno, pois a pensan? verdad que nunca se esperaban eso, non? É dicir, tal, pero bueno, moi contentos, están moi contentos porque, bueno, ao final, claro, todo o mundo lle vai preguntar por mí, vense no periódico, que despois tamén que teus pais che vexan na televisión e tal, pois, home, eu nunca lle preguntei, pero ten que ser moi Bueno, eso moi nai, satisfactorio. supoño que se sentiránse super orgullosos Sí. de ti. Penso que eso non hai palabras que o describan, pero tamén hai outra cousa importante, Roquiño. Cada vez que eu tamén fago sempre iso, tiro por a miña zona, pola Costa da Morte, pero de todo este talento que temos alá, intentamos promocionalo da maneira que podemos para axudar sempre a salir ao exterior. Pero outra cousa que estamos facendo moito últimamente tamén é a marca Costa da Sí. Morte. Eu- Aquí temos o Eustaquio. Aquí temos Eustaquio, eu agora dende que comezamos a traballar con Martín Costa da Morte, levo a todas as actuacións, tanto en Galicia como aquí no estranxeiro, a Eustaquio, a sella de Costa da Morte, a todos os lados, porque ao final é a nosa identidade, Exactamente. é moi bonito levar o que é o noso a fora e a todos os lados, e a xente sorpréndese moito, e despois, bueno, pois como é normal, é unha empresa, non? É dicir, tamén Sí, tamén exactamente. é o seu negocio, é moi satisfactorio porque a semana pasada mandoume que se chegaran 3 ou 4 pedidos de Suiza e todo iso, entonces ao final, mira, axudámonos todos que para iso somos Para un eso equipo. estamos, exactamente. Estamos para sumar, non para restar. De feito, outra cousa interesante é que hai un proxecto aí con esta marca e con emigración, xa adiantaremos un poquinho máis adiante, pero o que chega tamén, a repercusión que chegan nos nenos. E conforme el fixo ese debuxo antes, tamén vemos aquí como os mesmos nenos xa van incluindo a marca e os seus diseños. A verdade é que é un traballo ben feito, non? Sí, moi ben feito. Algo Sí, estaremos sí, sí. facendo ben, Sí. así que É moi satisfactorio para nós. Sí, a Pois verdade é que sí. Somos un pouco cansinos, pero temos que ser Pero temos que cansinos, ser, exactamente. hai que insistir, senón. Pero bueno, Roquiño, a mí unha cousa que me gustaría preguntarche, que fai tempo que teño ganas de facelo, porque sí, a cercanía ao final xa somos familia aquí, mas Sí, eu xa sí. te teño adoptado, pero a xente coñece a Roquiño. Pero quen é a Damián? Bueno, eso a día 2 é complicado, porque ao final
é difícil, ao final eu creo que é Roquiño sempre, casi. Ahora o personaje, sabes, bueno, a tua xente e a xente que me conoce de verdad, si que me chama Damián, pero despois o resto, Roquiño, e cambiou un pouco a vida nese caso, porque agora xa eres Roquiño, o DJ, o de televisión, o de, bueno, que sea, non? É dicir, xa non eres ese Damián que, pero bueno, é dicir, eu sigo sendo sempre o mismo, son Roquiño, son a personalidade de Damián é a mesma que de Roquiño, xa o sabes, pero sí que, bueno, a xente xa che ve como Roquiño sempre, non? Pero é complicado de explicar, a verdad. Unha pregunta, Roquiño, como te ves no futuro? Uf, eso non o teño moi claro, é dicir, fixen agora 28 anos, xa non é como cando nos coñecemos, que tes 24 anos, tal. Exacto. Pero gustaríame seguir uns aniños máis. Gustaríame conseguir un récord aquí, estamos aí mirando, non? De a ver quen foi o que tuvo máis actuacións galego e español aquí na Suiza. A competencia sempre está, Sí, sí, pero bueno, conseguir aquí un récord de actuacións e despois pois seguir actuando un poquinho hasta que me vexa cando diga, xa parece que estou medio caducado, e despois outra cousa, é dicir, eu creo que isto é como, bueno, como futbolistas ou así, todo ten unha etapa e hai que deixarlle paso aos de atrás, que veñen pisando fuerte, e veñen, como alguén me deixou paso a min, pois eu tamén teño que deixarlle paso ao resto, entón despois, non sei, eu creo que uns aniños máis me quedan, é dicir, poñe 4 aniños, 5 aniños, como moito, e despois, pois, tomarei outras riendas da vida e a ver. Que conste que, aínda que o vemos así, que está triunfando e podría ser egoísta, e triunfar el só, de sonada. Roquiño vai da man sempre e intenta tamén sempre axudar os que veñen atrás. De feito, fai pouco estiveches con DJ Vermo. Sí, a semana pasada. Xuntos, poñendo o pabillón de Galicia moi alto. Sí. E nada, eso é unha cousa que tamén está sorprendendo na emigración, que traballase conxuntamente para seguir medrando no exterior. E despois, a mí gustaríame que mandaros unha mensaxe, pois eso, a como ves o traballo que se está facendo, que creo que moita xente non coñece realmente o que a xente fai no exterior para que abramos as portas de todo este talento, pero talento non solamente musical, empresarial, aquí está chegando de todo, pero é gracias a este traballo que fai ese emigrante que chegou antes que a nós aquí. Sí, bueno, xa ben o ves, é dicir, son traballos sin ánimo de lucro, é dicir, é moito traballo, e sobre todo animar a xente xoven de aquí que tome as riendas destes centros e tal, porque senón, bueno, pois algúns por desgracia acabarán desaparecendo, e sobre todo eso, que vexen que aquí hai moito traballo detrás, traernos aquí dá moito traballo, pero bueno, moi agradecidos de que nos den esta oportunidade de vir traballar aquí e de saber de verdad como funciona isto e como é isto, porque non é nada, hasta que chegas aquí e o ves, non é como se pinta, sabes? A verdade é que non. E nada, agora nos vámonos despedir porque xa nos están chamando dala que temos unha tremenda parrillada. E despois, bueno, temos que enchernos un poquinho este bandolliño que xa arrancamos a macro sesión Bermú e despois festilla de tarde. Aí está, con Ramón do Siloxe, pero a partir do fin de semana que ven estaremos con Luis. Así que isto continúa e nada, hasta a próxima. Chao. Chao, chao.